45 especialistas darán se cita esta fin de semana nas pistas de letrismo de Noia para disputar o Campeonato de Galicia dos 10.000 metros e 5.000 sub-18 sub-20 que dende este mesmo ano levará o nome de Memorial Alejandro Gómez en recoñecemento do recentemente falecido atleta olímpico Ponte Vedrés. Ante a ausencia dos grandes especialistas de ambos sexos, boa parte dos cales estarán atendendo aos intereses dos seus respectivos equipos na primeira xornada do Campeonato Nacional de Liga, as opcións estarán bastante abertas no campeonato que acolle a Vila de Noia o primeiro memorial a Alejandro Gómez. Entre a relación de participantes atopase Esteban Iglesias do Lucus Caixa Rural, que lograba o subcampeonato galego na última edición disputada no 2019 en Marín. Xunto ao actual subcampeón estará tamén sobre o sintético Kevin de Arriba Corral do Lucas Caixa Rural Prata Sub-20 na última edición e José Carlos Ferreira do Veteranos de Samil que defenderá o título de campeón galego Máster 45. O campeón de España Máster de Media Maratono 2019, Jorge Crespo, do Atletismo Sar, así como o atleta do Adas Proinor, Iván Roade, serán outros dos participantes a ter en conta no campeonato. Na categoría feminina, de último, a de última hora da lucense Marta Casanova doadas pro Inor, novamente será a máster Soledad Castro Soliño do Comesaña que asuma asuma protagonismo na proba. A Internacional Máster Múltiple campeou de España e de Galicia conta no seu haber con importantes resultados internacionais entre os que destacan por citar só algúns os do Campeonato de Europa nos 5.000 metros e nos 10.000 metros no 2002 ou o título de campeoa do mundo de 10.000 metros e subcampeoa de 5.000 metros e de campo a través no 2003. Xunto a ela tomará parte outra lenda do deporte olímpica en Atlanta 96, Julia Vaquero. De igual modo, quen fora bronce no Campeonato Nacional de Maratón no 2011, Yolanda Gutiérrez, do Coruña Comarca, formará parte deste grupo de participantes. A retransmisión do campeonato dará comezo ás 10 e media para rematar sobre as 2 menos 20 podese seguir en directo a través da canle YouTube da Federación Galega de Atletismo. Aproveitando o campeonato a Federación Galega, homenaxeará quen fora gran impulsor e dinamizador do atletismo da Vila de Noia, Hipólito Rei, falecido recentemente.